Agardo que disfrutedes e que aprendades moito. Estamos aquí para confraternizar. Hai uns cantos anos, en 1856, houve aquí un acto que vos parecerá fácil ou ridículo, foi revolucionario. Xuntáronse estudantes da Universidade de Santiago que, vestidos de franco, fixeron de camareiros para labregos, artesanos e obreiros. E, como non lle dixeron fazer esta cousa na cidade de Santiago, viñeron ao Concello do Lado, ao Concello de Conxo. Estades aquí para coñecer xente. Os do Milladoiro sodes de varias clases diferentes. Os do Xelmirezú son de dúas clases diferentes. De tres clases diferentes. E entre todos sodes de dous concellos diferentes. Entón, hoxe vimos aquí a facer amigos. Por tanto, temos aquí unha folla e como unha folla de vino. Queremos que cada quen de vos faledes con outras persoas que vos coñezades. A ver despois quen se pasa detrás. A xente que participou no banquete, artesán, obreiros, estudantes e 4 persoas. Unha chamase Rosalía, de casa, poeta. Outro, Aurelio Aguirre, poeta. Outro, Eduardo Pondal, poeta. E outro, chamase Luís Rodríguez, que foi un ser anónimo, que foi o verdadeiro organizador da festa. Do outro lado, van estar militares, nobreza, o clero, e van estar a raíña Isabel II, a chamada a raíña dos tristes destinos. Era a raíña que non debe ser moi boa, porque o povo decidiu votala despois de Isabel II chegou a España a Primeira República. E dese outro vai ser o arcebispo García Cuesta, que moveu Roma con Santiago nunca mellor dito para evitar esta festa. O outro vai ser o fiscal Luciano de la Bastida, que, como dixen antes, me pareceu tan escandaloso que estudantes e obreiros comesen xuntas que ameazou con deportar a toda esa xente ás Illas Marianas. Como digo, están a medio camiño entre Hawái, Filipinas e Oceanía. E hoxe pertencen aos Estados Unidos, pero naquel momento pertencían a España. E o cuarto personaxe das Forzas Vivas que se opuxeron ao banquete é o Cardenal Pallá. En unha rúa en Santiago, que ainda hoxe chama Cardenal Pallá.